O Concello de Rianxo inicia o próximo xoves unha actuación de mellora no campo de Arriba. A obra que se realizou ao beiro do Plan Único da Deputación obrigará a reubicar durante 2 ou 3 meses o mercadillo semanal. As obras dos concellos ao beiro do Plan Único da Deputación continúan durante estes meses logo de iniciarse parte delas con retraso polas tramitacións. En Rianxo iníciase o próximo xoves 3 de outubro a obra de mellora no campo de Arriba, onde se realizará a mellora de pluviais ao tempo que se vai acondicionar o firme da praza e se sustituirán as luminarias. Unha actuación moi agardada que se pospuso ata o remate do verán e o paso das festas para non causar contratempos nunha praza tan importante para a vila. Esta mañá o alcalde explicaba que se vai reubicar o mercadillo e tamén se regulará o paso de transeúntes durante a duración dos traballos. Vaise comenzar a obra prevista dentro do Plan Único da Deputación pós-2018 no campo de Arriba. É unha obra de mellora do firme, unha obra mellora tamén do sistema de pluviais, que vai de entrada a xenerar unha pequena molestia que durante o tempo que dura a obra, 2 meses e medio, pois o mercadillo que tradicionalmente se fai os mércores e os domingos, pois vai ter que reubicarse. Por outro lado, pois o beneficio que esperamos teña para a cidadanía mellorar este espazo público. O importe son uns 65.000 euros, vai iniciar esa obra a empresa Sargonsa, e xa digo, o xoves de algún xeito o pistoletazo de saída e desde ese día, pois, durante 2 meses prácticamente a actividade vai quedar reducida no que atinxe o mercadillo e incluso o paso dos viandantes pois tamén se regulará de algunha maneira para que realicen con seguridade as obras a empresa, non? O mercadillo semanal que se ven realizando os mércores e domingos en Rianxo será distribuído entre a Praza Castelao e as rúas aledañas, tratando de causar os menores contratempos posibles. Voltará á súa ubicación habitual en canto sexa posible no prazo de 2 ou 3 meses. É unha obra singular, afecta un espazo emblemático como é o Campo de Arriba, a nosa Alameda, que conduce desde o Concello hasta a Igrexa da Guadalupe, polo tanto, pois é un espazo pois tamén privilexiado e con certo valor patrimonial que agardamos que con esta actuación pois se vexa libre das pedras que hai a día de hoxe, pequenas pedras que molestan no tránsito e que de alguma maneira terán unha mellora con esta actuación. Vai tamén sustituirse o alumado para mellorar tamén as condicións lumínicas do que é o campo e agardamos expectantes tamén que o firme tamén sirva non tanto para o paso dos viandantes, dos paseantes ou da xente que disfruta do parque, que estamos seguros que nesa parte sí, pero tamén ten que ter a firmeza necesaria para aguantar o trote de mercadillo semanal de 2 veces e o tránsito incluso de vehículos que enchen o campo de Arriba cando é o mercado, non? A actuación de restauración de pavimento da Alameda de Rianxo consistirá na reposición do firme cunha mestura de cemento e terra, a elevación dos bancos existentes que foron quedando moi baixos para o seu uso, a reposición de luminarias por luces LED, entre outras melloras. É unha das actuacións máis importantes realizadas nesta praza que xa foi obxecto de varias melloras ao longo dos anos.